Neste momento hai un proxecto dunha carretera, se supón que era de acondicionamento e mellora e non é así. É unha construción dunha estrada absolutamente nova que atenta directamente contra 3 bics. Todo isto que estamos a ver aquí é de conservación, non se pode facer, non se podría facer ningún tipo de tala, habría que conservar todas estas árbores que están aquí, nogais, castiñeiros, carballos. Hai outro BIC tamén, que é o BIC de protección San Pedro de Rocas. E hai outro terceiro BIC que tamén se agrede, que é o cruceiro de Casa Coutada de San Pedro de Rocas e a destrucción dun muro dun camiño medieval para facer un viaducto nun lugar que entendemos que é de especial conservación, de interés público para todos os cidadáns. Un viaducto en hormigón ciclópeo cunha altura de 5 metros, se aquí están 2 metros, máis do doble. Tamén temos, neste caso, un ciprés que ten perto de 200 anos. Isto fai que o que é o Couto de Rocas sexa a formación arbórea de máis valor en canto a variedade e a calidade destas árbores procedentes da repoblación do conxunto da provincia de Ourense. Que nos axudedes para evitar que isto siga adiante. A xustiza va moi lenta. No ano 2011, o jefe territorial de Patrimonio manifestou que a única mellora que se podía facer é o manteñimento do firme. No ano 2018, tan só ampliar un pouquiño os anchos de vía. E, sin embargo, sorpresivamente, aparece outro informe da mesma Dirección Xeral de Patrimonio onde di unhos argumentos que son todo o contrario ao que viñan dicindo os xefes de patrimonio anteriores. Non hai proxectos de arqueoloxía, non hai arqueólogo que este presente, xa hai daños irreversibles antes de que os xuíces entren a valorar. Nos encontramos con talas de árbores xa de 60, de 70 anos. Nos insistimos de que queremos as solucións dentro da lei e non fora da lei como se está facendo neste momento. E estes coches que estades vendo neste momento aquí forman parte das actuacións. Non hai de ningún veciño, non hai de ningún visitante porque é unha estrada que prácticamente non ten tráfico de ningún tipo. Cae por o seu propio peso o argumento que a Diputación de Ourense quere facer a estrada co argumento da seguridade vial. Desde que hai registros da Dirección Xeral de Tráfico, hai 0 accidentes. Podría haber outras solucións que non sean agresivas. Posta de semáforos, por exemplo, poñer un adoquinado en pedra e poder anchar a vía, por unhas boas sinalizacións de velocidade. O futuro de autobuses de grandes dimensións non é a solución de turismo sostible que queremos para elementos singulares como nos encontramos neste caso. Non entendemos que sean autobuses que teñan que chegar á porta xustamente do monumento. O que sí creemos é que sí se pode facer unha lanzadera de microbuses de pequenas dimensións dunha maneira moito menos agresiva e incluso inducir, como se fai en todos os países europeos, a chegar camiñando aos sitios, a chegar en 10 minutos, en 15 minutos e non pasa nada, sin a facer objecións a vida aos tempos actuales, ao progreso. Estamos dentro dunha vía e dunhos accesos que se permiten vehículos de pequeno calado, de maior e grandes autobuses tamén. A obra é necesaria, esta obra é absolutamente innecesaria. En 10-15 minutos que estábamos facendo unha entrevista, aproveitaron que non estaba dentro da miña propiedade para entrar e estaquillar. No momento que me din conta, inmediatamente viñei aquí, botei a todo o mundo fora, é unha propiedade privada, non poden atentar contra o patrimonio,